Ben, boa tarde a todos e todas. Damos comezo á sesión extraordinaria do Pleno da Corporación de data 10 de xullo de 2019. Señor secretario, ten a palabra. Punto primeiro, dar conta de asuntos varios. Dase conta do decreto de aprobación da liquidación do orzamento de 2018 de data 6 de xuño de 2019. Dase conta do decreto de corrección de erros materiais de 18 de xuño de 2019 sobre liquidación do exercicio 2018. Hola. Dase conta do decreto de 26 de abril de 2019 da aprobación do período medio de pago do primeiro trimestre de 2019. E dase conta dos informes de intervención e tesorería do cumplimento da Lei de Medidas de Loita contra a Morosidade do primeiro trimestre de 2019. Punto seguinte. Perdón. Non se lles... Non lo pasaran con la propuesta? No. Ben, pois mañán subsanarás disculpas se descoñecía que non se lles dirá coa convocatoria. A vostedes tampouco. Mañán será enviado aos dous grupos. Punto seguinte.